Imos cos usuarios en Active Directory. Unha das ferramentas que podemos utilizar para engadir, modificar, eliminar usuarios en Active Directory estaría en Ferramentas, Usuarios e equipos de Active Directory. Como vedes, ten unha estética moi semellante ao que podería ser un explorador de Windows clásico, con diferentes cartafoles e diferentes elementos dentro de cada un dos cartafoles. Se prestamos atención a estes cartafoles, vemos que hai diferencia entre eles. Vemos estes que serían máis semellantes a un cartafol de Windows e este que ten un pequeno icono dentro. Vale? A diferencia é que isto sería un contenedor e isto sería unha unidade organizativa. Sen entrar moito en detalles, podemos dicir que os contenedores serían elementos máis ben de sistema e as unidades organizativas son elementos tamén de sistema, pero as características que teñen fanas máis axeitadas para utilizar a hora de organizar o noso contido. Vale? Unha unidade organizativa, por exemplo, permite o aniñamento, é dicir, permite ter unidades organizativas dentro de unidades organizativas, etc. Un contenedor non. Vale? Entón, nós traballaremos directamente coas unidades organizativas, pero é interesante que coñezades esta diferencia entre ambos. Outra cousa moi importante que hai que ter en conta é que para ver todos os elementos é necesario activar as características avanzadas. Fixadevos como ahora cambiar o número de elementos. Para crear unidades organizativas simplemente teremos que situarnos no obxecto onde queremos crear esa unidade organizativa, premer co botón dereito e dentro de novo podemos seleccionar a impresora non, a unidade organizativa. Aquí só teríamos que indicar o nome e fixadevos que está marcado a casiña de protexer contenedor contra eliminación accidental. Neste caso non é un contenedor, é unha unidade organizativa, pero o comportamento é exactamente igual. Se deixamos marcada esta casiña, o que ocurrirá é que non poderemos eliminar esta unidade organizativa nun futuro. Vale? Isto podese revertir, pero bueno, tedeo en conta. Vale? Eu como é unha unidade organizativa de probas, vou a desmarcar, e a partir deste momento xa podo traballar con esta unidade organizativa e incluir nela elementos como equipos, usuarios, grupos, etc. E outras unidades organizativas, como xa comentei. Como xa comentei, ao ter desactivada esa casiña, eu podo directamente eliminar esta unidade organizativa, pídeme confirmación e desaparece sen ningún tipo de problema. Agora, para crear ou engadir usuarios, o que temos que facer é situar no obxecto onde queremos engadir ese usuario. Neste caso, eu teño esta unidade organizativa e prememos en Novo. Dentro de Novo vemos aquí a opción de Usuario. Nesta ventana, que é bastante intuitiva, teríamos que poñer o nome de pila, Gerardo neste caso, as iniciais, que é totalmente opcional, os apelidos e o nome completo. O que si temos que indicar de xeito obrigatorio sería o nome de inicio de sesión, que neste caso tamén será Gerardo, e pasamos á ventana seguinte. Aquí nos pide un contrasinal, que utilizaremos o de sempre, de probas, ABC123 punto, e tamén que confirmemos dita contrasinal. E tamén nos marca unha serie de opcións que podemos escoller ou non escoller. Por exemplo, se queremos que o usuario cambie o contrasinal no seguinte inicio de sesión, se queremos que o usuario non poida cambiar a contrasinal, que o contrasinal non expire nunca ou que a conta este deshabilitada, vale? Todas estas opcións pódense despois mudar, co cal podémolo deixar tal cual, vale? E aquí teríamos o noso usuario. Para ver as propiedades do usuario, fixadevos a cantidade de características que eu podo modificar deste usuario, empezando pola descripción, o enderezo, datos relacionados coa conta. Fixadevos que aquí aparecen algunhas das opcións que nos preguntaba cando creamos ese usuario. Temas relacionados cos perfiles móviles, xa veremos a que se refire isto. Teléfonos, datos relacionados coa corporación ou organización, grupos aos que pertence, etc. Como vedes, a cantidad de información é inxente. E este sería o xeito de crear un usuario dun xeito gráfico, dun xeito esporádico. Como he dado a entender, cando se fai unha carga masiva de usuarios, este non sería o xeito apropiado. Nese caso teríamos que tirar de scripting, PowerShell, etc. Algo que xa veremos coa seguinte ferramenta, co Centro de Administración de Active Directory, pero a día de hoxe, para crear usuarios, xa digo, dun xeito esporádico, é perfectamente correcta. Hai outro xeito tamén de creación de usuarios que ben utilizado, que sería o uso de plantillas, que non é máis que crear un usuario, como fixemos no caso anterior, e neste caso poñemos uns datos que sexan recoñecibles como plantilla. Pois, por exemplo, poñer de nome plantilla, de apelidos, alumno. Escollemos tamén un nome de inicio de sesión. O contrasinal neste caso non sería tan importante, xa que este usuario non vai ter inicio de sesión, a conta vai estar deshabilitada.
Co cal o que temos que facer é marcar esa opción de que queremos que a conta este deshabilitada. Vale? Se vemos, hai unha diferencia entre esta icona e esta, indicando que esta conta está deshabilitada. Como utilizar agora esta plantilla? Pois é moi sinxelo. Imaginade que ven un alumno novo e que queremos dalo de alta e o único que temos que facer é copiar as características que teñen os alumnos na nosa corporación e simplemente copiar. Teríamos que cubrir unha serie de datos que non se copian entre usuarios, é obvio, pois por exemplo nome de pila, apelidos, nome completo, nome de inicio de sesión, por exemplo Luis Carnero. A contrasinal tampouco se copia, pero se vos fixades sí que hai características que sí que se copian. Por exemplo, que a conta este deshabilitada. Vale? Eu, neste caso, fun un pouco detallista. Quero dicir, non modifiquei, o noso usuario non ten demasiadas características especiais. Pero, por exemplo, imaginade que ese alumno, pois, tivese características especiais relacionadas coa conta, pois, por exemplo, coa expiración, grupos de pertenza, etc. Aí é onde vemos a utilidade e tamén acceso a recursos, é dicir, ese tipo de información sí que se copiaría. E aí é onde lle podemos ver a utilidade dese uso de plantillas. Outra ferramenta interesante dentro desta ferramenta de usuarios e equipos de Active Directory sería a de busca ou procura. Esta ferramenta permite buscar obxetos, neste caso usuarios, dentro da nosa infraestructura de Active Directory. A día de hoxe non tería moita utilidade con 3 usuarios, un deles deshabilitado, pero sí que é certo que cando contamos na nosa corporación con multitud de usuarios, centos, miles de usuarios, sí que se antoxa unha ferramenta moi útil. A parte se poden facer filtrados. Un exemplo de busca sería, pois, por exemplo, por o nome. Vale? Nos amosaría os obxetos que coinciden, tamén pola descripción. E facendo doble clic accedemos á plantilla, á ficha de propiedades do obxeto, pero tamén podemos realizar filtrados. Como podemos ver, os filtrados pode ser por todos os obxetos, filtrar por tipo de obxeto, que se usuarios, grupos, equipos, e realizar tamén filtrados personalizados. Por exemplo, que o primeiro campo, que o usuario teña certos apelidos en concreto, que empece con, que termine con, que teña exactamente, que conteña. Como vedes, é unha ferramenta pois moi potente. Isto sería todo relacionado en canto a esta ferramenta de usuarios e equipos de Active Directory. Como xa comentei, hai outra ferramenta máis moderna que se chama Centro de Administración de Active Directory, na que tamén podemos acceder aos mesmos elementos, pero dun xeito diferente. De todos os xeitos, isto quedará para outro vídeo.